don Xosé, de xente da igrexa que entrega a vida, que vai pasando por esta ventana, é impresionante. Que dunha forma anónima están facendo o movitismo ben, e parece que recorren o mundo como aqueles apóstoles que andaban antes polo Imperio Romano. Falan de Honduras, falan de Malawi, falan da India, como se foran países contigos, pero eles recorren todo eso, non teñen os inconvenientes que temos nós, que para ir ao mellor de aquí a Madrid ou a ir a Santiago, xa temos unha che de preparativos e medos. Daniel, o testimonio destos apóstolos, sean laicos, misioneiros, cregos, sempre para os que estades empezando tamén un estímulo, non? Un exemplo. Sí, porque ademais, cando un empeza sempre ten máis ilusión e ten ese fervorín primeiro, non? Entón, ver que hai persoas que son así de entregadas e son así de que viven a súa fe desa forma tan radical, pois claro, que nos chama tamén a nós para entregarnos de verdade ao Señor. Sí, sí. Decíamos, don Xosé, que a tua incorporación ao equipo sacerdotal será para traballar especialmente ca xuventude, porque, verdad, nosotros dedicaremos a terceira idade, non, don Xosé? Claro que sí, como decían os apóstoles, nós temos a predicación e tal, e vos os diáconos, pois a distribución dos bens, atención ás viudas. Pero Daniel outro día xogaba ao fútbol con un grupo de chavales aí no Choriz. Eu creo que encaixa perfectamente. Parecía un como eles cando vino ali xogando. Cales son os teus proxectos de cara ao traballo que a xuventude? Home, proxectos, pois ainda teremos que ver tamén pois a programación que si antes don Xosé, que en setembro se programa todo, pero eu creo que na liña que fomos este ano, que pois xa se viña traballando na parroquia, pois que é unha liña boa, non? Pero sobre todo eu insistiría máis nas convivencias, en convivir cos chavales, estar con eles, e sobre todo pois darlle esa oportunidade a eles de falar, de ver cales son as súas inquedanzas, as súas preocupacións, e desde aí pois transmitirlles o evanxeo, non, na súa cultura. Ahora mismo, por exemplo, algo proxectado con respecto a Callón. Con respecto a Callón, claro que sí, estamos aí en trámites a ver si conseguimos pois ir con eles e facer o camiño con eles, sí, sí. Pero, o sea, a iniciativa é deles, porque son eles os que toman a iniciativa de ir a Callón. Eu simplemente me incorporo e vou con eles como acompañante. Don Xosé, pasamos a cuarta parte deste programa. Teño unha pregunta, respóndema. Moita xente me pregunta que lle aclaremos eso de tantas advocacións e imaxenes da Virxe María. É a mesma María Milagrosa, ca Nosa Señora dos Milagros, ca Virxen da Barca, ca de Lourdes de Goiáns, ca de todas esas imaxenes que participaron na procesión das antorchas na Semana da Familia que estamos a contemplar agora. É a mesma María? Sempre a mesma Señora, Santa María, nai do Señor e nai nosa. E esta condición de ser nai do Señor e nai nosa é a que justifica que os fillos teñamos pois esa creatividade para con Santa María, vendo honrada aquí nun monte, nunha imaxe, nunha advocación protectora, por exemplo, desamparados, os afligidos, desde o Monte Carmelo, que pode ser a primeira históricamente, hasta Nosa Señora da Boa Viaxe, creada aquí en Carballo, podemos decir que hai toda unha serie, unha letanía de nomes que significan, pois, as maravillas que os fillos queremos proclamar en Nosa Señora. Sempre é a mesma. Igual que nunha casa pode haber as fotografías do pai, do avó, cando era neno, cando fixe a primeira comunión, cando iba xa maior, tamén nós temos fotografías, advocacións de María Santísima, demostrando realmente o amor que lle temos. Pero sempre é a mesma. E a justificación está en que María é nai do Señor e nai nosa. E, por lo tanto, isto xustifica que teñamos esa creatividade para con ela. Daniel, cal é a advocación da Virxe María que ti tes máis devoción? A do Carmen. Sí, pero isto xurdiu, como en todas as parroquias, na miña parroquia pois tamén se lle ten moita devoción a Virxe do Carmen, pero sobre todo xurdiu cando lle collín cariño a Santa Teresa do Neno Xesús, que entón foi cando me reaccionei máis pois co mundo carmelitano, coas monxas, os monxes. E tamén hai Santa María dos Xóvenes, non? Porque hai unha canción precisamente falando dos xóvenes. Entón, Xosé,
É o mismo, cal é a diferencia entre a Milagrosa que celebramos este fin de semana en Carballo e a Nosa Señora dos Milagros que se celebra en Callón, en outros... A devoción á Virxen Milagrosa naceu a principios do século XIX dentro das fillas da caridade. Teresa Labouré, Santa Teresa, Santa Catarina Labouré, perdón, foi a que tuvo esa visión de María Santísima con eses rayos e acolledora e transmitiulle esa devoción á familia vicenciana, que son as fillas da caridade, sobre todo, as que proclaman esa devoción á Virxen Milagrosa. E a Virxen dos Milagros pois é unha devoción que nace no Monte Medo, aló no concello de Baños de Molgas, en terras de Maceda, en Ourense. O Monte Medo e as médulas que están xa na provincia de León disputan o ser aquel Monte Medulio famoso, onde os galegos loitaron contra os romanos para non deixarse invadir. Pois ben, ali houve unha capela desde o século IX con unha lenda fermosísima, semellante a que, por exemplo, teñen en Asturias en Covadonga, onde empezou a Reconquista. Pois ben, ali formaron despois un santuario os padres agustinos. Ese santuario foi medrando, transformándose, hoxe é un santuario amplísimo, barroco, que levan os padres paules. Está, repito, moitas veces dice Maceda, realmente no concello de Baños de Molgas. E, polo tanto, encontrámonos con que ali proclámase esa axuda que María Santísima pois proclama aos galegos, dá aos galegos desde tempos antigos hasta o día de hoxe. Esa advocación dos milagros é que se celebra en Callón e en outros moitos sitios. Hai logo outras advocacións da Virxen, outras imaxes que fan referencia á súa vida, porque, por exemplo, agora, o día 8 de setembro, o que se celebra é o cumpleanos de María, non? A súa natividade. A natividade de María, sí. E o día 15 de agosto, que acabamos de celebrar, podíamos decir que é o remate da súa vida, o seu triunfo, non? A Asunción da Nosa Señora, sí. É un equivalente, vamos, un traslado da vitoria de Cristo resucitado que se vai a cumplir en todos nós, esperamos, pois a María Santísima como fruto primeiro da súa redención. Hai tamén outra pregunta que ás veces un pequeno erro que pensan, por exemplo, Santa Margarita ou Santa Lucía ou Santa Rita, que moitos pensan con pouca formación religiosa que a mesma María, non? Son santos que teñen a súa biografía, teñen as súas virtudes, e son consideradas pola Iglesia como vírgenes, e están, pero claro, son seres que veneran a María Santísima, claro que sí, son para nós un exemplo, son tamén intercesoras, estas santas todas, pero claro, non é a categoría de Nosa Señora Virgen María, a chea de gracia por antonomasia. A Milagrosa ten como característica a medalla, esa medalla que por naquela visión lle mandou a Virxen acuñar a Santa Catalina, que leva esa lenda: ó María sin pecado concebida, roga por nós que recurrimos a vos. Sí. O que decía Daniel, a Virxen do Carmen leva o escapulario. Cal é eso podese convertir ao mellor nun amuleto, ou cal é o sentido de levar a medalla ou de levar o escapulario? Pois é unha demostración do amor que temos a Nosa Señora, particularmente nesa devoción, igual que se leva pois outros signos religiosos, pois incluso no coche onde sexa, tamén a persoa que leva esa medalla